Veciños independentes da Pobra aspira a entrar na corporación municipal. Faino cunha lista integrada principalmente por xente nova con ganas de traballar para dar un cambio de rumbo á política municipal. Nós non formamos parte da corporación municipal, porque é a primeira vez que nos presentamos, pero eu penso que calquer persona, igual non tanto a xente un pouquinho máis maior, que maneja menos as redes sociais, pero eu penso que calquer persona que sí que as manexa, sabe de sobra que levamos 2 anos presentando diferentes solicitudes para arranxar estradas, parques, limpeza de maleza, tamén levamos presentado queixas no Valedor do Pobo, e todo isto, insisto, sin estar nin siquiera na corporación, porque nos interesaba xa empezar a traballar e solicitar as cousas. Posiblemente, eu entendo, cando empeza a dicir os nombres, unha vez xa teñades na vosa cabeza o equipo que teño en mente, igual vos asusta un pouco e diredes, é xente moi xove, faltalle experiencia, e pode ser que sea verdad, pero vou vos a dicir unha cousa, a experiencia gañase co tempo, pero o que non se gaña son as ganas de traballar e as ideas que un poda ter de como hai que mellorar o pobo. Eso non se gaña co tempo, eso ou se ten ou non se ten. Xunto con Eloi Sobrido integran os primeiros postos da candidatura Miriam García, Jessica Mariño, José Ríos e Francisco Damián Vázquez. O seu obxectivo é axudar a mellorar a calidade de vida dos veciños dende un partido independente sen ataduras nin cores políticas. E dame confianza nun futuro mellor, que eu espero que a vos tamén somos xente independente, sen ninguna vinculación política, dispostos a traballar de forma local, dando prioridade sempre ao noso povo. Solo deciros que me metí en esto porque al igual que todos vosotros necesitamos un cambio y que el pueblo resurja de sus cenizas. Ademais de presentar os 14 membros do seu equipo, VIP dou a coñecer as principais liñas do seu programa a través de 53 propostas.